Noia reabre mañá a piscina municipal tras máis de 2 meses de agarda. Os danos na cuberta e as reparacións no sistema eléctrico demoraron uns traballos de mellora que culminarán o 1 de abril. Noia pon fin mañá a máis de 2 meses de agarda para a reapertura da piscina municipal. A cuberta do complexo deportivo voou en xaneiro cos refachos de aire do temporal Herminia. Agora quedan só horas para que os preto de 2000 usuarios do centro poidan desfrutar del de novo. Levamos xa varias semanas traballando para que pudese ser o antes posible e nada, decir que xa está prácticamente todo a punto, están ultimando os detalles para que o vindeiro martes pois se poda xa abrir. Aínda que o da cuberta foi o dano máis visual que deixou Herminia no inmoble, o cadro eléctrico sufriu graves danos por mor do vento e da auga. Uns danos que foron o que máis costou solucionar, pero que agora, unha vez subsanados, permiten reabrir canto antes a piscina. O que máis se vía desde fora pois era a cuberta do edificio, non? Aínda que a maior parte dos danos pois foron danos eléctricos. Houbo que cambiar varios cuadros, bombas e motores que se encheron de agua e que, sobre todo, o do jacuzzi, bombas do jacuzzi tamén que houbo que cambiar. Agora mesmo está todo xa en marcha, aproveitouse tamén para reformar pois esas pequenas deficiencias que se estaban notando na temperatura. Os primeiros días de arranque da piscina pois serán claves para ver se todo está perfectamente en funcionamento, que creemos que sí. Xa está a auga a temperatura que debe estar. As ganas de reabrila fixéronse notar en Noia coa impaciencia dos veciños. Preto de 2000 usuarios fan uso do complexo deportivo de xeito regular, un volume de persoas que trasladaron ao concello as súas ganas de volver. A xente estaba agardando que se abrira canto antes. A verdade é que recibimos moitas chamadas e a xente se achegaba tamén por aquí para preguntar cando sería esa apertura, saber máis ou menos o prazo que terían para poder volver a usar a instalación. Éramos un pouco precavidos en este sentido porque sabedes que unha vez que das unha data, se non a cumpres, pois a xente pois enfadase un pouco e fomos bastante previsores en este caso, pero bueno, foi o mínimo tempo que pudemos facelo. Decir que efectivamente estos 2 meses non se lle cobrou ningún tipo de cuota a ningún usuario. Unha vez se abra a piscina pois retomaránse a cuota habitual